Grupos políticos, en primer lugar, por el Grupo Mixto, el señor Rego. Grazas, señor presidente. Señor presidente de Correos, moi boa tarde. Claro, vostede comezou a intervención cunhas consideracións de carácter xeral en que nós podemos concordar. O que acontece é que non nos parece que esas consideracións de carácter xeral sobre a rede estratégica de Correos e as funcións que pode ter de servizo público, de servizo ao conxunto da sociedade, se correspondan coa actuación que está a manter Correos, nin mesmo con algunhas das cuestións que vostede despois foi debullando, foi aclarando. Vostede comezou falando do efecto da digitalización sobre Correos, particularmente no servizo público universal, a caída de 60% neses anos entre 2008 e 2024, pero é verdade que esa caída foi a par do incremento, tamén como consecuencia da digitalización e do comercio electrónico, da paquetería. E, desde o noso punto de vista, a Sociedade Estatal de Correos... Disculpe, señor Rego, creo que no había solicitado con anterioridad, como hay que hacerlo, como conoce, la traducción, con lo cual se está produciendo la traducción, pero tenemos un problema para la transcripción. Si no le importa poder utilizar fago el castellano, como estaba previsto a intervención e non teño ningún problema en autotraducirme, terei que ser máis breve en todo caso. Muchas gracias. Decía que que creo que esa evolución que hai como consecuencia da digitalización podería ser aproveitada precisamente para garantir que sigue existindo unha entidade pública forte que é capaz de asumir ese servizo de paquetería en vez de facelo, como está ocorrendo na actualidade, fundamentalmente de forma externalizada, de maneira que non se aproveite a potencialidade de Correos. E máis, vostede falou que estaban embarcados nunha diversificación de carácter funcional que a non nos parecería ben se fose feita de maneira correcta. Claro, o BNG leva reclamado moitas veces que Correos reasuma funcións como a que tiña no seu día a Caixa Postal, operadora de seguros, operadora de telecomunicacións, que asuma, como dicía, de maneira directa, non a través de Correos Express e externalizando o servizo a paquetería, pero o que é verdade é que vostedes isto fan de forma que, do noso punto de vista, non contribúe a fortalecer o conxunto do ente público. Efectivamente, vostedes chegan a un acordo cunha operadora, cunha aseguradora, AXA, que, se non me engano, é francesa, e a miña pregunta é, e isto realmente consideran que achega un novo servizo público á cidadanía ou Correos está operando na realidade como axente dunha aseguradora privada? Non lle vemos a funcionalidade a ese acordo con AXA. Pola mesma, entendemos que cando se fala dos servizos financeiros ten que ser recuperando un ente público como no seu día foi a Caixa Postal e non a través de acordos con entidades bancarias privadas, e exactamente igual no que ten que ver cos servizos de telefonía ou cos servizos deste tipo. Claro, vostede poñía como un grande exemplo que toda esta diversificación reduciría a ratio de
do custo de persoal de 85% para 70%. Eu non sei se a veces a busca de eficacia, da eficiencia, do que vostedes denominan sustentabilidade económica, pois leva a que o criterio económico prime por enriba de outros, porque nós o que vemos é que esta é a liña para desmantelar o Servizo Público de Correos. Eu só lle vou dar algún dato. O Bloque Nacionalista Galego nos últimos tempos leva rexistrado numerosas iniciativas por incidencias, problemas de funcionamento de Correos na Galiza, en distintos puntos do noso país, en Foz, en Corcubión, en Lalín, na Coruña, pois tanto na Gradorzán como en Novo Mesoiro. En todos os casos, sabe cal é a característica común? Falta de persoal, non se repoñen as xubilacións e un deficiente servizo público universal, non outros servizos complementarios, un deficiente servizo público universal que afecta negativamente á cidadanía. Por lo tanto, entendemos que o primeiro que debe facer Correos é, en vez de presumir de que reduce o custo de persoal en relación co conxunto da actividade económica, entendemos que o que debería facer é adecuar o cadro de persoal ás necesidades dese servizo público universal e dos servizos complementarios que queira asumir Correos, que nos parece estupendo, non? Por tanto, o que lle pedimos é que haxa unha mudanza nese sentido. E unha última cuestión, claro, se se concibe isto como un servizo público, tampouco se entende que na Lei de Función Pública o persoal de Correos fique excluído a extinguir o persoal funcionario e que pase a ser na súa totalidade persoal laboral. Nós, de feito, temos presentado unha emenda á Lei da Función Pública para que o persoal funcionario de Correos estea amparado dentro da Lei de Función Pública, sexa persoal funcionario, e se rectifique esa opción que evidentemente implica non só menor protección aos traballadores e traballadoras, sino tamén menores garantías de actuación como servizo público. Paso a hacer unha traducción aproximada, si es necesario. No, ben, perfecto. Bueno, pois se non é necesario, nesta primeira intervención deixo aquí. Moito obrigado. Aproximadamente, gracias señor Rego, aproximadamente le podemos haber entendido. Supongo que el servicio de taquigrafía tendrá un sistema para recoger y en otro momento pasaremos. Pasaremos, gracias. Vale. A continuación, tiene la palabra por el grupo Euskal Herria Bildu el señor Matute.